galegos. E as galegas? As galegas e os galegos gustanos tanto a nosa lingua Que ás veces nin a usamos para que non se gaste. Gústanos tanto que todo o mundo xa discutiu sobre se fala ben ou mal, se esta palabra se debe dicir dun xeito ou doutro. O galego ben, o que se di ben, solo se fala en Portugal. Pero ti, querido rapariga, o galego de calidade é o que se fala en Tomiño. Pois iso, que pasamos a vida a discutir que se debería falar máis, que se menos, que se a saber. Como me presta que me falen con acento galego. Ai, quita para lá, se é a cousa máis vasta que podo haber. Pois a min pareceme moi riquiño. En fin, todos E todas temos opinión sobre a nosa lingua, pero será que coñecemos realmente os datos sobre ela? É diso do que imos falar hoxe, e por iso este capítulo leva como título os números da lingua. Números, son numeritos, oiches. Bueno, vais a modesta sube Marta. Bótate carada, non te calada. A través de datos oficiais extraídos de estudos das últimas décadas e recompilados pola Real Academia Galega, intentaremos axudarvos a que atopedes respostas a preguntas como: a xente non fala tan pouco galego como se di? É verdade que na cidade xa non se escoita falar galego? É o galego unha lingua de vellos, aldeáns, nacionalistas e xente sen cultura? Somos as galegas e os galegos verdadeiramente bilingües? De que é a culpa que se fale tan pouco galego? Da escola ou da familia? Carallo, isto ponse serio. Tampouco ia ser todo carallado, imos pornos serios e traballar un pouco. Veña Marta, imos seguir estudando po exame. Vale. E lembrade, non deixedes que vos coman o coco. Analizad os datos e interpretad a realidade que les mostran. e chegar ás vosas propias conclusións. Iso, imos demostrar que sabemos do que falamos. Un máis que outro. E que me parto. Quen é gracioso agora? Ven aquí, Paspán, que te quero enseñar unha cousa coa miña lingua.